Hola amigos, estamos aquí nunha nova entrega do noso superprograma e como podedes comprobar, estamos aquí ao aire libre nunha naturaleza espléndida. Isto é un ponto aquí cercano á comarca do Deza, non vou dicir cal é o seu nome porque igual me denuncian, así como que é plan. Bueno, hoxe vamos a enseñar a cazar un lagarto mítico que hai por aquí, pero primeiramente vamos a fabricar as armas. Hoxe vai ser un día de moita comida. Bueno, primeiramente hai que identificar o bicho que nos vai facer. Como podedes comprobar, ese xa nos pode ver. Vamos a mirar a ver se estamos aí. Hai que pedir o machado de esta maneira. Hacer por aquí. Gracias. Pero, ás veces complica a situación, pero non hai problema. Hai que darle ao rapito, ben pesado, atacamos a ambos lados do xerme, e a sección. E xa está. Cando temos o aparato xa agullas cortado, procedemos a podar nas podas ali, hacia abajo. Este vai ser o noso arco profesional. Foi profesional, sempre profesional. E traballamos con profesional antes que vai a perna un pouco máis. Igual. Cando temos así limado, damos as puntas. Maravilla. Todo maravilla. Aquí al lado e agora isto vale veces eu xa vexo un arco perfecto aquí veces estreino aí damos unha chalaza aí e agora vamos así un pouco e xa temos o noso arco para as veces. Agora mesmo vamos proceder. Teño por aquí unha cousa importantísimo porque non se pode doblar así de calquera maneira. Hai que darlle un pouco de luz. Damos así un pouco. Maravilla. Como está calentando, notas a presión do mechero. Xa se pode ver aquí como está queriendo por un mechero. Bueno, pois a ter isto vamos a coger aquí un cordal que teño por aquí. Un cordal calquera mesmo, unha alpaca ben normal ou do que faga falta porque nós somos así medio ambiente a tope. Mandamos un doble lazo porque non se pode fazer. Aquí está. Xa. Temos aquí o arco, xa arco vai ser. Poñémoslo así. Mandamos unha guazada e non nada. E xa está o noso arco preparado. Non sei canto tempo me levou, pero xa vedes que é fácil de todo isto, non sin problema ningún. Bueno, xa temos o noso. Pois agora facemos unhas flechiñas e veis, todo está. Bueno, se me vedes aquí, hai que tardar, non pode berrar moito porque o lagarto pode estar en calquer sitio. Hai que sempre que o arco cargado pode estar en calquer sitio. O rastro do lagarto non pode ser incrível, hai que ter moito cuidado porque lle gustan as augas. Eu creo que podemos topar cerca daqui. Vamos a mirar a ver como o lagarto. Creo que estou. Bueno, creo que xa topamos con él. Vámonos filmar a ver se ponemos aquí a despacillo. Aí temos o lagarto como se anda pegando un chapuzón. Aquí temos o lagarto, mirade como me gusta chapuzar. Aí temos o lagarto, mirade como fuma o último pitillo. Ainda non o sabe, pero estou echando duramente. Bueno, esperaremos a que se fume o seu último pitillo e iremos a por él. Acaba de fumar o seu pitillo agora do que quere ir á taberna.
Hay que tener cuidado. Hostia, me cago en Dios. Me cago en Dios, relajando, tirad de una flecha. Voy a chocar abajo, me cago en Dios. Tire, amigo, tengo ahora que salir las armas. Bueno, amigos, tenemos los lagartos ahí ya preparados. Vamos a tener que atacarle duramente. Voy a atacar por la espalda, no hacer mucho ruido, voy a ir a por él. Por fin os tengo, amigos. Aquí está el oso lagarto. Miren que todo es bueno. Ya está, mansillo, me cago en Dios, Aquí está, rapaces. Bueno, fue una lucha loquísima, pero al final he tenido aquí atrapado. Bueno, un placer, hasta la próxima, amigos. Feito consigo. Os resultados da xornada foron os seguintes: Dozón 0, Berres 3, Prevediños 2, Balouta 4, Piloño 2, Campo Rapado 1, Santiso 1, Vilatuxe 8, Gresande 4, Agolada 0, Rodeiro 2, Cruces 0, e Melide 1, Bandeira 3. Cambio de líder, queda de líder o Vilatuxe con 25 puntos, seguido da Agolada con 24. Na segunda autonómica, San Mamés 1, Rodeiro 0, Silleda B1, Cacheiras 1 e Laro 1, Villestos 3. Na primeira autonómica, Mugardos 4, Silleda 0. E en terceira división, Alondras 1, Lalín 1 e Pontevedra de 0, Compostela 2. Ai, madre mía, como chove!